Congalsa continúa medrando e consolida o seu papel como motor económico na comarca do Barbanza. A compañía pechou o ano 2025 cunha facturación récord e anuncia novos investimentos e creación de emprego para os próximos meses. A corporación Congalsa pechou o exercicio 2025 cunha facturación de 179 millóns de euros, confirmando a boa evolución do seu modelo de crecemento. Os datos deronse a coñecer durante un encontro celebrado coa totalidade da súa plantilla, no que a dirección fixo balance do último ano e avanzou as principais liñas estratégicas de futuro. A compañía, con sede na Pobra do Caramiñal, anunciou que en 2026 porá en marcha as novas instalacións no polígono de A Tomada, un proxecto no que investirá 26 millóns de euros e que reforzará a súa capacidade produtiva. O acto, celebrado por terceiro ano consecutivo no Complexo Deportivo da Fieiteira, en Ribeira, serviu tamén para destacar o compromiso da empresa coa sustentabilidade económica, social e ambiental. Neste marco sitúase a construción dunha nova depuradora recentemente anunciada. Un dos momentos máis emotivos da xornada foi a entrega do Premio Ramón Doval 2026, que recoñece os valores humanos e profesionais dentro da compañía. Nesta edición, o galardón foi para Carlos Gu de Parada, traballador do turno de noite da área de produción, elexido por votación interna entre toda a plantilla. Con estes datos, Congalsa encara o novo exercicio coa vista posta nun crecemento responsable a longo prazo e cun proxecto empresarial cada vez máis consolidado a nivel internacional.